Se recordades, en todo momento mantemos o control do proceso. Dicíamos ao principio que nós sempre, aínda que o traballo de avaliación e revisión en principio sexa a cargo do noso alumnado, nós estamos controlando, monitorizando todo o proceso e se consideramos oportuno facer algunha corrección podemos facelo. Como? Se nos imos aquí, onde estábamos antes, coas notas calculadas polo envío e pola revisión de cada un dos nosos alumnos, se nos quixeramos modificar algunha destas cualificacións, poderíamos facelo de varias maneiras. Por exemplo, se o que quero é directamente modificar a valoración da entrega do traballo desta persoa, o que tería que facer é entrar nesa entrega. Podo, por unha banda, avaliala eu mesma como a profesora, de xeito que a miña valoración entraría a ponderarse coa dos demais compañeiros, pero se o que quero é sobreescribir esa nota que se calculou, porque, bueno, pois polo motivo que sexa, considero que este 26 non é acorde coa calidade do traballo, podo virme aquí en anular a cualificación de entrega e seleccionar ata 80 pois a nota que eu considere que merece esta persoa. Se, por exemplo, considero que en lugar de un 26 merece un 20, ou bueno, un 21 para que non coincida e non dé lugar a confusión, podo ademais poñer eu mesma como a profe comentarios para autor. Bueno, se gardamos e pechamos, vemos que agora aparecenos aquí tachada a puntuación anterior e aparece en verde a nosa que outorguei eu a man. Se o que quero é modificar algunha das puntuacións a nivel de revisores destes rapaces, se por exemplo eu quero que Lao, en lugar de levar un 13 pola revisión do traballo de Frances, leve outra nota distinta, se pincho en riba, por unha banda, fixadevos en que podo revisar toda esa avaliación que fixo do traballo da súa compañeira, e aquí abaixo podo, nos axustes da avaliación, poñer, por exemplo, un comentario para esta persoa, para Lao, que foi o revisor do traballo da súa compañeira, e podo tamén, aquí, na cualificación calculada para esa avaliación, sustituir este 13 por outro valor que eu considero oportuno. Se, por exemplo, quero penalizalo, podolle baixar a nota, de xeito que agora, por exemplo, sería un 9, gardamos e pechamos. Agora, se vos fixades, o que aparece riscado sería o 13 anterior que tiña como revisor Lao no traballo da súa compañeira Frances, e agora ten un 9. Lóxicamente, isto propágase a parte do usuario cuxa revisión acabo de modificar, de xeito que eu agora, se probase a volver a calcular as cualificacións, bueno, pois veredes que esta non se vai modificar, pero esta de aquí sí, porque agora eu non modifiquei a cualificación final como avaliador deste alumno, senón que modifiquei unha das avaliacións coas que logo se calcula esta. Por conseguinte, cando eu calcule de novo esas cualificacións, que ocorre? Que se modificou ese valor. Que outra cousa sería interesante? Pois que se, por exemplo, eu quero salientar algún dos traballos e amosalo aos demais unha vez que se peche o obradoiro, podería entrar, por exemplo, este que ten moi boas valoracións, vou entrar e marcaría abaixo de todo, esta aquí, bueno, xa aparecía marcada, pero podería marcala para publicar a entrega unha vez que se remate o obradoiro.